Máxima tensión a que se vive no seo da confraría de Cabo de Cruz. As mariscadoras da pé volven denunciar que os rañeiros invaden as súas concesións en terra. Na xornada de hoxe, tras constatar que estaban a faenar nas praias de Xión e mesmo Mañóns, que permanece vedada, decidiron plantarse. En lugar de baixar a praia, concentráronse ás portas da Delegación de Mar en Ribeira exixindo á Administración que tome cartas no asunto. Nos sembramos o marisco, nos limpamos arjaxo, nos labramos para sembrar. Os 3 días de sembrar están os eles rastreando encima no noso. Hoxe temos Mañón cerrado, señores. Están nos rastreando no que temos vedado. A Xunta non lle debía de permitir hoxe vender o marisco de onde é unha zona que está cerrada. Eso é o que nós temos. Hoxe nós non ganamos nada que estamos aquí manifestándonos. A presidenta do colectivo foi recibida polo delegado da Consellería, quen lle confirmou que o Servizo de Gardacostas xa se atopaba na zona levantando as correspondentes actas de denuncia. Ademais da sanción económica, non se lles autorizará a venda do marisco extraído hoxe. Os que se pasaron hoxe de bollas, os que lle tomen nota aos gardacostas, hoxe non van vender, a parte do pulo que lle caia. Vale. Trátase dun conflito que vén de vello, aínda que nos últimos anos tornouse máis grave. As mariscadoras denuncian que na campaña de verán foi constante a presenza das embarcacións nos areais. Ademais de invadir as súas autorizacións, din que teñen que soportar insultos machistas. Teñen chegado as embarcacións prácticamente á línea de toalla na playa. Literalmente, aí, o sea, hai fotos, non é que mo invente. Da igual, o sea, ti vas ali e aparte de que recibes insultos do máis, non sei xa nin como calificalos, porque desde vaite pa casa planchar, ese é o máis fino, vale? Daí para arriba xa temos insultos variopintos. Xa que estamos aquí, o que temos claro é que aparte de que é un abuso, eso témolo todos claro, pero é que isto é violencia machista pura e dura. Temos a un sector maioritariamente masculino roubando, abusando e vapuleando dun sector tradicional e maioritariamente feminino. E isto non vai a quedar só na cofradía, iso que o teñan claro. Porque imos a seguir para adiante. As mariscadoras quedaron emprazadas para un próximo encontro con responsables da Consellería do Mar para trasladarlle a situación que están a vivir na confraría.